E o Río Natura Monbus comezará a Liga no Sar o sábado 10 de outubro ante o Baloncesto Sevilla. Esta tarde foi a presentación oficial do equipo con presenza física da Copa do Rei. Aproveita. Levantala, non como o payaso Sergio Ramos. Tonto, é. Tontao. Probamos. Podes, non? Podemos, collela. Collela así, Bueno, pois algúns son case tan torpes como Sergio Ramos. Son moitas as caras novas do Río Natura renovado do que marchou dos seus estandartes Alberto Corbacho. Trátase dun equipo con xogadores moi novos que ten dous retos importantes esta temporada. A Copa do Rei na Coruña e unha campaña máis mantela a categoría. Objetivo, non podemos perder o norte, non? Si o noso objetivo é sempre o mesmo, mantenernos. Un evento histórico, se vive baloncesto, é algo que posiblemente non se repita en moitos anos, me parece, si non me falla a memoria, que fai 28 anos que en Galicia non se celebraba unha Copa do Rei. E o único que pido, pois, que o día de mañá, que non esperen a outros 28 anos para que se celebre. Monbus nace nunha temporada que se anuncia histórica coa presenza na Copa do Rei da Coruña como premio e desafío. Con sete caras novas, Moncho Fernández terá que facelo enésimo esforzo para reinventar o proxecto. O equipo abandona os últimos referentes do seu pasado recente. Rafa Luz, Pavel Púmperla e, sobre todo, Alberto Corbacho son xa pasado obradoirista. Para tentar cubrir o enorme espazo non só sentimental que deixa o aleiro mallorquino, o equipo aposta por un tirador puro, Tyler Hoss, que compartirá con Baczynski e Bensius a responsabilidade no ataque. Obrigado polas finanzas, o conxunto compostelán redobra a súa aposta pola mocidade. Santi Justa ten só 18 anos e a media do equipo non chega aos 26, con Triguero e Chagoye en xera trintena, igual que o novo base Toni McGrath. Será tamén un equipo moi alto, cos intimidatorios 2-16 de Alec Brown e os 2-18 de Custo Boy. Dentro da zona, un gladiador como Caloiaro. Será un Río Natura Monbus renovado e impulsado pola ilusión.